A falta de operarios comezan nas aulas, os ciclos formativos que se ofertan no CIP Coroso vencellados a obras, a albanelería ou fontanería non conseguiron completar as súas prazas. Os oficios tradicionais contan na actualidade con menos profesionais, algo que abre de par en par as portas do mercado laboral. Traballos como o de albanel, electricista ou mecánico son moi demandados na actualidade. Hai formacións específicas para que a xente poda instruirse dende a base para adquirir todos os coñecementos vencellados a esas áreas, pero non sempre atraen os estudantes. Que hai moita demanda a nivel das empresas da contorna, non hai tanto alumnado como quixéramos, pero bueno, este ano subimos o número de alumnos, un 17%, e temos agora, este ano 489 alumnos, dos cales 107 son mulleres, non? Sempre hai que dar este dato, porque, bueno, aínda temos unhas enseñanzas moi masculinizadas, e, bueno, animamos tamén as mulleres para que se apunten neste tipo de especialidades. Sí que é verdad que, por exemplo, temos todos os ciclos bastante ben de matrícula. En obras, por exemplo, nos gustaría ter máis alumnos en obras. Despois hai dous ciclos que nos fallaron aí, non? Que é o de instalacións de protección de calor, que habíamos solicitado, e non houve suficiente alumnado para consolidar o ciclo, máis un curso de especialización de coche híbrido eléctrico, que tampouco houve suficiente alumnado como para consolidar o ciclo. Sen embargo, sinala que as empresas da contorna demandan profesionais destas áreas, polo que seguirán solicitando estas formacións. Unha das causas polas que non se cubren as prazas en ciclos pode ser polo descoñecemento do mercado laboral actual. Se difunde moito a través das redes, tamén o centro xa ten un centro xa antigo aquí na contorna, pero sí que notamos que hai veces que xente descoñece, sobre todo dunha edad máis elevada, descoñece toda a oferta que temos. Non sabemos xa como chegar máis, porque de verdade que intentamos polo medio de comunicación, temos tamén moi activas as nosas redes sociais, depois o boca a boca, pero facemos portas abertas. Este ano, de parte, houve esa feira, non? Durante 2 días. O que pasa que sí que notamos que ainda hai algún descoñecemento. A xente descoñece ese ciclo novo de albañilería, ou básica que temos de cociña. A ver se vai chegando cada vez máis a máis población. Trátase de oficios tradicionalmente cunha elevada carga de traballo. Sen embargo, na actualidade, a súa realidade mudou tanto a nivel salarial como de desempeño e formación. Pois cada vez están máis especializados, necesita formación é indispensable, eso está fora de dúbida. O que sí que, bueno, que se notou que a sociedade evolucionou máis a digitalización, non? A xente lle gusta máis andar cas pantallas, cos móviles, e antes, como lle digo eu aos pais, arreglabas a bicicleta, agora os rapaces non saben coller un destornillador, entón, cando chegan aquí, pois casi o temos que tamén enseñar en destrezas manuais, moitas veces, non? Non só son as académicas. Entón, eu, como lle digo a xente, bueno, a FP sí que dá moitísimas oportunidades, porque en 2 anos te podes a traballar, a demanda é brutal, ahora mesmo todas as empresas nos demandan xente, non as encontran, e moitas empresas non crecen por falta de xente, por falta de recursos humanos, non? Entón, bueno, esa é unha aposta que tamén teñen que facer desde as casas, os pais, orientar aos rapaces. Nós, desde aquí do centro, pois, estamos dicindo que, bueno, fan falta moitos profesionais, sobre todo en traballos cualificados, como fontanería, frío industrial, electricidade. Profesións que, lamentablemente, na actualidade están a decaer, xa que urxe man de obra, polo que hai un lixeiro temor a que algúns oficios acaben desaparecendo. Ou transformando, non? Esperemos que non desaparezan, porque realmente os nosos ciclos son tanto para empresa grande como tamén para traballar a nivel de pequena empresa ou en domicilios. Esperemos que non, porque as cousas son moi modernas, moi digitais, pero tamén hai que cambialas ou revisalas. Ahora xa moitas cousas xa non se arreglan, non? Pero hai obxectos que sí que teñen unha revisión continua, non? Caldeiras ou cousas eléctricas, ou os coches. Así que espero tamén animar aos futuros alumnos e alumnas que os ciclos cambiaron moito. Vale, xa non son tan duros como antes, nin físicamente, nin... Ora é máis mental. E depois tamén os cambios que levou o sector da edificación. Se acudiran ás nosas jornadas, verían as novas tecnoloxías que se aplican. Os ciclos, ademais da realidade dos profesionais no mundo laboral. Agora non é un simple albañil de facer masa, teñen un cálculo e outras cousas máis importantes. É que é un ciclo que vale para chicos e para chicas, que pierdan ese medo a un simple albañil, que fan cousas moi interesantes, aquí fan presupostos, calculan os mellores materiais, medicións. Está moi ben, a verdade. E, de feito, este ano destacou que temos máis mulleres. Máis mulleres que nunca temos no ciclo. E tamén estamos enfocando o ciclo de edificación ao tema de decoración.
E varias empresas da contorna ofrecéronse para coller alumnado en prácticas remuneradas para facer proxectos de decoración e rehabilitación nunha casa. Novos escenarios que están a gañar cada vez máis peso e dan máis alternativas laborais, se cabe, a estes ciclos.